Formación e solidariedade van da man no Obradoiro de Emprego de Hostalería que a Xunta de Galicia e o Fondo Social Europeo están a desenvolver en Boiro. Os alumnos que participan no módulo de operacións básicas de cociña elaboran cada día os menús que van parar ás familias con menos recursos do municipio. Elabóranse aquí diariamente, empezamos este luns, o 4 de novembro, estaríamos hasta a última semaniña de marzo. Nos preparamos todos os menús, metémolos en tuppers, despois dentro de contenedores isotérmicos, e viría a Protección Civil a recollelos e levaríanllos aos usuarios á súa casa. Nós non sabemos quenes son os usuarios, simplemente sabemos pois se hai algún tipo de intolerancia ou alerxias, pero despois quen ten que repartir os alimentos é Protección Civil. Trátase da iniciativa Menús Sociais, coa que o Concello busca darlle unha saída solidaria aos produtos que elaboran os alumnos como parte da súa aprendizaxe diaria. Aproveitamos que temos un obradoiro de cociña e de baristas arriba no polígono. É un obradoiro que está subvencionado pola Consellería de Economía e o Fondo de Política Social Europeo, e aproveitamos esos menús que elaboran cada día para darlle cobertura a estas familias necesitadas que temos no Concello. Alumnos como Cristian afananse cada día na elaboración dun primeiro, un segundo e un postre. Menestra de verduras, iso de primer plato, de segundo vamos facer uns lirios rebozados con allos de cebolla orlí e con a salsa tártara. E de último, como vedes por aquí, é o arroz con leite, con canela, azúcar e tal, que, bueno, está ben feito. Tarefa que, ademais de permitirlle aprender, ten unha componente moi gratificante, a de axudar a que máis o precisa. Tamén, ao final do curso, tamén nos gustaría, supoño que a todos, que despois os que cociñamos, que nos digan como salen as comidas, como tal, sabes, para levar un pouco de mérito tamén, nada, saber a súa opinión.